Postre es un corto social. Postre, unha patada na cara. Es un reflejo social. Una realidad macabra. Un postre dulce, pero tamén algo salgado, unha cousa así. Yo creo que es mucho más habitual de lo que parece. Ás veces suceden imprevistos na vida. Eu son Roberto Alvite, guionista, director de Postre, desta curtametraxe, e ademais o produtor executivo, digamos, dentro de Melgoz Unima, que é a produtora que temos Javier Galego e máis eu. Hola, soy Sonia Corral, soy ilustradora. Me gustó el tema, me gustó la idea de implicarme en un storyboard, aunque ya he dibujado ilustración, ya he dibujado cómic, pero bueno, me parecía interesante y me pasó el guión y nos pusimos manos a la obra. No caso do storyboard, penso que é un elemento importante no que invertir, porque non é únicamente para o director o que creas, o sea, o diseño en sí do storyboard, senón que é unha ferramenta de comunicación para todo o equipo. Primero se dibujó con lápiz azul y luego, bueno, pues ya una vez hecho la versión beta del storyboard, quedé con él para ya ir puliendo qué corregíamos. De hecho, yo fui con unos mini bocetos así de, ¿te acuerdas? En el guión que dibujé al lado Sí, del guión, unos así de 1 centímetro por 2 centímetros, y más o menos cuando me enseñó aquí la versión beta, más o menos habíamos hecho lo mismo, habíamos dibujado lo mismo. 8-1, quinta. Y acción. Durante a preproducción tiñamos unha idea de facer un crowdfunding, de feito lanzamos unha campaña de crowdfunding un pouco a nivel experimental de ver que sensacións conseguíamos polo público, canto apoio podíamos conseguir tanto a nivel de persoas como de institucións para complementar a financiación dunha curtametraxe que en calquera caso é algo delicado, porque non ten un rendemento comercial, digamos, obvio, como pode ter unha exhibición en salas de cine ou en televisión. Entón sacamos a campaña, pero non saíu. O sea, non saíu adiante, non cumplimos os obxectivos propostos nin de lonxe. Entón, creo que subestimamos certos aspectos e á vez sobreestimamos outros. Creo que ao final os únicos fracasos que pode haber son dous. Un é poder facer algo, querer facelo e non atreverse a facelo por medos, e outro é cometer erros, que as cousas non saian como esperas e non aprender diso. Esos son os únicos fracasos que eu entendo que hai. Son Xavier Eirís, nesta curta pois basicamente estou botando un cable en producción. A curta de producción é unha curta moi sinxela, que sí hai un inconveniente, pero un inconveniente máis un problema máis para a dirección, que é o número de actores. Va a haber que darles marcas, yo creo. De cara á producción, pois o tema de exteriores. O marrón, entre comillas, de ter que de poder dar co día e un día que máis ou menos por casi por clima respetase polo número de membros do equipo e o feito de estar a intemperie. Bueno, yo soy Laura Pena, soy la directora de arte. Tuvimos mucha suerte porque los escenarios ya que se escogieron pa ambientar esta historia ya son muy apropiados para ella. Entonces, casi más que cambiar mucho el escenario, lo que había más era que recolocar y que buscar los elementos que combinaban con el personaje que habita esta casa, que es Selena. Es aquí, entonces luego ella la hace así y él lo coge para allí. Yo soy Rebe Campo y soy ayudante de arte. Y también con productos típicos, por ejemplo el vino o el queso, que es importante. Bueno, y las filloas. Y las filloas. Sí. Bueno, pues yo me llamo Laura y soy la figurinista de este corto. Roberto, la verdad que es un placer trabajar con él porque es súper puntilloso y te lo cuenta todo hasta el mínimo detalle. Luego te cuentan más O sea, todo lo que necesites. Entonces, él muy majamente pues ya me manda un dossier donde me habla de cada personaje y un poco su idea de lo que es cada uno. Entonces, y tengo suerte que casi siempre coincide con lo que yo me he hecho en mi cabeza cuando he leído el corto. Así que muy sencillo, o sea, coincidimos bastante en la creación de personaje y bueno, de hecho las pruebas han sido acertadas casi a la primera, o sea que nos entendemos bastante bien. Para mí, no es porque sea el departamento en el que trabajo, pero me parece súper importante para que el personaje, el propio actor se meta dentro del personaje, o sea, para mí ayuda muchísimo a crear, o sea, a sentirse el personaje, no la persona. Y se pone sus zapatillas y su chaqueta de casa. Así a lo mejor es un intermedio, o lo veis muy oscuro. Eu son Antía Costas e son Iria nesta curta. 9-3, primeira. Traballeino dende o que fago eu sempre, dende a naturalidade. O sea, como sería eu sendo enfermeira, que non son eu, pero sempre traballo dende min. E logo, pois, puntillamos un pouco se se quere facer o personaxe un pouco máis alonsado da miña maneira de ser, pero sempre traballo desde min. E me parece un traballo interesante traballar desde min, porque sempre ao principio quería facer aí uau, grandes interpretaciones, e ao final descubrín que traballando desde min, e dende a verdade, dende a naturalidade, se consiguen este tipo de cousas. Eu son Cristina Fuentes e en postre son Elena, a irmá maior de Raquel. Considérome afortunada porque tuvimos bastantes ensaios previos e eso axudounos a crear os nexos, a relación, a crear un pouco de relación coa nosa nai, a relación entre irmás, a relación co noso tío, que é unha figura importante para nós. Eu son Cristina Moreira e en postre son Raquel. Primeiro comezas un pouco coa túa personaxe, pero despois vas vendo un pouco as demais, e vas aprendendo tamén un pouco da forma de pensar de cada quen. É moi interesante á hora de levalo no traballo despois, no directo, e eso. E logo mamá? Pues soy Javi Pato y soy jefe de sonido directo. Hola, hola, hola. Una visita técnica a las localizaciones, o sea, al piso y a las localizaciones exteriores donde se iba a hacer todo lo del coche y toda la llegada a la casa de Sara. Y sí, en esa reunión ya Roberto y Javier me estuvieron contando un poco todo cómo iba a ser el proyecto, cómo se iba a disponer todo. Pues principalmente la dificultad que tiene este corto es que son muchos personajes, o sea, son 6 personajes y tiene mucho diálogo, es básicamente todo es diálogo, se basa en el diálogo, en las interacciones entre los personajes. Entonces la dificultad básica es que es tener una cantidad de microfonía suficiente y disposición de espectro de frecuencias apto para que todos suenen adecuadamente. Aparte, hay un plano secuencia bastante largo en el que interactúan entre todos, todos hablan, es una coreografía complicada y entonces cada uno tiene que llevar su micro inalámbrico, aparte de la pértiga, entonces son muchas fuentes de sonido a la vez. Soy David Machado, me dedico al sonido tanto en directo como en postproducción. En este caso, pues soy el mezclador de sonido de la película. Las fases se dividirían un poco en montaje de sonido y la mezcla de sonido. En el montaje de sonido pues hay varios procesos, que sería la edición de diálogos, un poco se trabajan los diálogos, ¿no? Se intentan un poco aislar para poderlos trabajar por separado. Luego estaría también el montaje de ambientes y efectos, que va pues un poco las atmósferas, los ambientes sonoros que transcurren y todos los efectitos que se añaden en postproducción, que son muchos porque a veces para rodar tú intentas tener el diálogo limpio, ¿no? Que esté todo claro. Entonces a lo mejor pues para que no se oigan los pasos pisando un diálogo se amortiguan con materiales o moquetas, o se intentan que no se pisen diálogos con ruidos y luego todo eso se añade después. Y luego en la mezcla lo que se hace es un poco coger todos esos materiales que tenemos y hacer que funcionen, que suenen en el sitio, se ajustan niveles, se decide un poco cómo quieren que suenen los espacios o determinadas cuestiones de un poco de cierre y empaque de lo que es la banda sonora, ¿no? Por eso es muy importante en directo grabar lo más limpio posible sin que se pisen acciones encima, porque luego tú, al tener que limpiarlo, cuanto más limpio esté, más posibilidades tienes de trabajar todos los efectos que tú quieras, ¿sabes? Si tú ahora, pues, encima de de una frase el actor pone las llaves, pues esas llaves te las vas a comer, porque esa frase va con llaves. Si no, pues tú puedes decidir el nivel que van a posarse las llaves o poner otras llaves si quieres. Y luego a mayores vamos metiendo pequeños detallitos de efectos, pues por ejemplo, eso, coches que pasan por fuera, una moto, gente hablando en la calle, un poco de más de tráfico, y eso todo se va ubicando por el surround para que vaya a todo un pouco máis realista. Na postproducción, na parte de co son, traballamos na montaxe e na corrección de cor. En canto á primeira, o maior reto estivo claramente nunha das secuencias que teñen lugar no salón, na que interactúan case todas as personaxes, cinco delas, con moitos movementos rápidos que non foron fáciles de encaixar. De todos modos, estabamos bastante ben cubertos, tanto con planos xerais como con algúns primeiros planos. Ao final, seguindo o consello de Xaime, o montador, apostamos por manter a continuidade dos planos abertos que permitían seguir a acción e que contaran tanto as personaxes como o propio escenario sen illar innecesariamente o campo de visión. Doutra banda, para a corrección de cor con Leticia, partíamos dunha estética naturalista que xa tratara eu previamente con Iago, o director de fotografía. Ao ser un proxecto que pretende reflexar unha realidade social, tes que ter cuidado con abusar de recursos efectistas, non? Ata que non se fai ese traballo de corrección de cor moi ao detalle, non se acada o look cinematográfico que precisas. E así podemos ver nas comparativas a diferenza que pode haber tanto nun plano máis aberto como nun máis pechado. Pues soy Germán Díaz y soy el encargado de la parte musical. Me contactó Roberto por otros trabajos que he hecho y pues nada, me contó el proyecto, leí el guión, me encantó y lo hemos hecho, o sea que ha sido muy fácil todo, la verdad. Lo primero que pensé es en, digamos, la textura o la sensación que quería conseguir, ¿no? Y es esa sensación de duda ante algo infantil, ante algo que puede ser divertido, que puede tener tragedia, en fin, esa especie de mezcla, ¿no? Y la escala que utilizo y la armonía que utilizo, pues creo que lo representa muy bien, ¿no? Tengo cosas de cuerda porque yo estudié guitarra y es lo que toco, vamos, toco la zanfona, sobre todo yo lo que hago es tocar la zanfona. Pero me gustan mucho las cuerdas y sobre todo las uso para hacer música para audiovisual, ¿no? Porque es bastante personal el hecho de grabar con estos instrumentos. Y después también me gusta utilizar, y tengo bastantes instrumentos mecánicos antiguos, instrumentos que leían cartones o, bueno, la pianola, las cajas de música que están presentes aquí en esta música. El valor de la música tradicional, no necesariamente gallega, creemos que es importante darle valor, visibilizarlo, apoyarlo, también económicamente. Es más, es una parte súper importante de todo esto. Y veíamos que Germán encajaba muy bien ahí. Además, él ya tenía experiencia trabajando, ¿no?, en proyectos previos de cine. Fue muy libre, o sea, quiero decir que me ha dado pautas, me han dado pautas, pero la verdad es que ha habido una libertad total, ¿no? Pero esa sensación yo creo que cuando ves el corto la tienes. Y además la música evoluciona a la vez que la historia. Postre trata sobre Sara, unha muller de 70 anos, unha anciá. Ela vive no rural, a súa casa, digamos, de toda a vida, e vai á cidade de visita por unha comida familiar. Yo soy Andrés Alonso y soy el primero de dirección. Y resulta que queda la mitad de la familia. O sea, comieron y se fueron, no la esperaron. Que todas as personaxes son un pouco egoístas, de por sí, que todas pensan un pouco neles. Una familia que tiene un cierto estatus. O sea, no beben por vasos, beben por copas, es una vajilla cara. Eu son Luisa Merelas, fago un personaxe nesta curta que se chama Sara. A avoa, que é o personaxe da protagonista, interpretado por Luisa Merelas, no seu caso queríamos. Tirar de alguén de experiencia sobradamente demostrada, talento sobradamente demostrado. Tiña moi claro que na miña cabeza que quería tirar de Luisa. Ela vive no campo, e vive soa, e co seu canciño, e está moi a gusto alí. Ora, outra cousa é a familia. A personaxe de Tomás é un tipo forte, moi teimudo, moi ambicioso, pero á súa vez é un tipo que xa pasou, digamos, unha vida mellor en anos pasados e non é capaz de asumir a súa nova posición na vida. Es un tío que le gusta tener todo bajo control, es el mande distribuye a su familia, sobrinos, porque él no tiene pareja ni tiene hijos, y entonces él maquina un poco la situación de la familia, de su hermana. Un señor muy clásico, con su camisa de cuadros, su pantalón chino y ya, está en casa, así que no va a tener ni prenda exterior ni nada. Y tenemos una camisa doble porque se nos va a manchar de vino. En el mismo sitio, ¿no? Podemos botarlle unha máis e aínda así despois podo retocar con pintura. No caso de Cristina Fuentes, o seu personaxe Elena, ela leva o rol de ama de casa, digamos, moi asumido, moi interiorizado. Elena, que es la dueña de la casa, y está en casa, y bueno, pues no pretende ni arreglarse lo más mínimo. Entonces, bueno, tenemos varias opciones para Elena, que es una ropa muy de andar por casa, y con su legging y unas zapatillas bastante horrorosas. Ela é quen se sinte, digamos, máis responsable porque é a maior dos irmáns, máis responsable do que pase coa súa nai, e iso inflúe no que pasa na historia. E Cristina é capaz de dar esa solvencia agora de interpretar a un personaxe delicado, vamos a dicir, fráxil, pero que non quere dicir que sexa débil. E no caso de Cristina Moreira, ela interpreta a Raquel, un personaxe que intervén cara ao final da historia, digamos que crea un certo contraste claro co que está pasando ata ese momento e con como son os demais personaxes. E Cristina ten esa forza para facerse notar, esa enerxía. Raquel, que ella es así muy moderna, muy elegante, muy fashion, pues va a jugar este abrigo que va a decir cosas. No digo más. Son Tito Refoxo e nesta curta tócame facer de Miguel. Miguel é o neto da afortunada. É un tipo, digamos, un alma cándida, un tipo máis inocente de 25 anos, que non é sociable, simpático, pero non se quere acabar de meter en nos asuntos familiares, non? Todavía quere manter certa distancia. No caso de Tito, el é un actor moi fresco, moi natural, capaz de facer personaxes mozos, de representar a mocidade galega de raza. Que él sería así como un poco más modernito, pero bueno, tampoco demasiado. Entonces, bueno, tenemos así varias opciones. Macarrita un poco, ¿no? Así, su chupita de cuero y demás. Por último, temos a personaxe que non é parte da familia, a Iria, que é unha coidadora que contrata ao personaxe de Tomás para facerse cargo de Sara, da protagonista. Con esta personaxe buscamos sobre todo representar ao espectador, que é testigo do que pasa nesta familia de tolos. Parece que se preocupa máis ela por Sara que a súa propia familia, ¿no? Entonces es el primer día que viene a conocer a la familia. Entonces ella, la verdad que no es nada, no le preocupa mucho su imagen, es más sport, pero claro, ese día dice, bueno, pues voy a ver a la familia, voy con, pues quiero impresionar un poco. Entonces ella se va a poner una camisa así, o sea, elegante, pero a la par que puede ser sport, y luego pues esto, esta blazer, que tampoco es top de elegante, pero bueno, que tiene su aquel. Entonces ella se pone así porque, bueno, pues quiere también mostrar buena imagen, ¿no? Tiña bastante claro tamén que quería a Antía, porque ela ten unha mirada moi expresiva, moi forte, pero é capaz á vez de conter todo iso no seu interior, e por iso pode transmitir moito neses momentos dos que vai ser testigo o seu personaxe e o espectador á vez. Y lo que yo creo que quiere contar Roberto con Postre es la situación en la que a día de hoy, en pleno siglo XIX... ¡Dios mío! Por favor, por... Pois moi bien, vamos a gravar. O plano secuencia traballámoslo naturalmente, ensayámoslo, ten marquitas técnicas, porque las hai que cumplir, pero a mí o que me mola do plano secuencia é que vai haber un, non vai haber outro. Entonces o que sala vai salir, e a min eso encántame, toma única. No momento en que ti entras nunha situación é moi agradecido poder sostela ata o final. Porque aparte está collendo moito ritmo, estamos todos como moi... Me dá a sensación de que o elenco está todo moi guai nos seus personaxes, entón fluye moito o plano secuencia. É como máis vivo. Máis de verdade, máis non? de verdade. Máis, sabes, máis Sí. como a realidade, como é. Claro. Como é na vida mesma. Exacto, e de feito moitas veces, o sea, das repeticións que facíamos cambiaba porque estaba vivo. Non é un rollo de meter un plano secuencia, veña, quero facer un plano secuencia e aí a calzador. No, me parece que está moi ben integrado. É moi interesante traballalo. Pero bueno, es un reto en cuanto a movimientos, posiciones, situación. Hay que tener en cuenta que va a estar una cámara moviéndose por allí, que en todos los momentos tienes que buscar ese favorecimiento a cámara, no pisar al de al lado porque hay un mal cruce y tal, pero a la vez es un reto porque la conversación que se va a grabar es muy natural, es muy pisada, unos personajes sobre otros, estamos en una casa, estamos en tal, hay un momento tenso y entonces esos momentos todo el mundo tiende a hablar a la vez. Yo, Cristina Lago, y soy la script de Postre. Cojan la taza, no hacer ruido y no pisarle a su otro compañero que está hablando, y con cámara sobre todo, porque claro, como la cámara está en movimiento, es muy importante que ellos sean conscientes de dónde tienen que parar para que la cámara no choque y así hacer como un baile, una coreografía y no molestarse y ayudarse. Son Iago Villariño, director de fotografía e diseñador gráfico. O plano secuencia foi quizáis o maior reto que tivemos na rodaxe. Gracias aos ensaios, a facer moitos ensaios en preproducción, foi posible adaptar, por exemplo, as posicións das personaxes na mesa, o sea, achegalos máis entre sí para que non se dispersara moito a atención, o sea, se creara como un vacío na imaxe, entón era máis fácil, máis estaba todo máis controladiño. E de cámara, pois, ensaio, cos actores continuamente, fixemos 2 días de ensaio previos, cando chegamos ao rodaxe xa o tiñamos máis ou menos claro, só foi axustar temas de enfoque e tal, e foi bastante rápido ao final. Entón foi un proceso divertido, é algo ambicioso, pero non imposible na medida en que ti esteas disposto a adaptarte ao traballo en sí, que ti es unha persoa, pero isto é todo un conxunto de distintas disciplinas que cos que hai que coordinarse se queres que saia adiante. Alto ensayo. Postre é unha curtametraxe que fala da familia da vellez. Xente maior, o desplazamiento do rural á ciudad por parte de xente que ten que ir traballar, e como esa xente maior vai quedando pouco a pouco sola. Conflicto de egos, un pouco estas guerras internas que suceden en todas as familias e que na maioría dos casos pois as soen pagar as persoas maiores. Dentro da familia hai certa xerarquía, non? Inevitablemente, entón como xestiona cada quen o seu papel dentro desa xerarquía. Una vez más, Roberto buscaba la identificación del público con la trama que vamos a desarrollar. É ese conflito, non? Que facemos ca xente maior? Uf. Eso es una pregunta muy buena. Pues casi ni lo sé ni lo quiero pensar. Pois eu penso que vamos ver. No. Supongo que... No, es que no lo sé. Nunca se me dio por pensar, pero es una buena pregunta. Me voy a rayar ahora. Es difícil, ¿eh? Es pensar en cómo va a ser la vejez de uno. Uf, yo no sé ya dónde estoy, ¿sabes? Tengo una madurez avanzada, digamos, entonces... Bueno, tampoco muy avanzada, ¿no? Pero bueno, es difícil, ¿eh? Buah, pois cos cambios tecnológicos que está habendo, imagínome rollo. Uf, carajo, boa pregunta. Como imagino eu a vellez da miña xeración? Yo supongo que cada vez es más, que va a ser una vejez más solitaria la de la gente, porque primero que se está tendiendo a cada vez tener menos hijos y menos familiares que te puedan apoyar en cuando tú seas mayor. Supongo que la gente de antes pensaba de, bueno, voy a tener muchos hijos porque en el futuro pues van a ser ellos los que me cuiden o tal. Pero ahora mismo yo creo que nuestra generación eso no lo piensa. Yo creo que vamos a acabar todos en asilos, porque desde mi punto de vista creo que las familias cada vez están más desestructuradas o que se preocupan menos de cuidar y también tienen menos tiempo para cuidar de los mayores. A idea clásica da familia de antes xa non existe, non podemos pensar que a familia clásica pode haber unhas poucas, non? Pero entón, pois eu penso que ten que haber máis recursos a nivel social, de Estado, de residencias, centros de día, apoio familiar, apoio institucional, e entonces ten que haber, porque cada vez hai máis xente maior. Cada vez tenemos menos tiempo para nuestros mayores, es algo evidente, cada vez, por ejemplo en España, claro, la sociedad envejece a pasos agigantados porque la natalidad es negativa. De hecho, creo que no se escucha a la gente mayor suficiente y es uno de los grandes problemas que tenemos aquí. Que nos creemos todos mucho más listos que los que han vivido, entonces, bueno, así nos va. A miña xeración é unha incógnita, verdad? Porque no futuro non sei que condicións económicas vamos ter, non sei se vamos ter dereito ás pensións que hai agora. Creo que ao final a nós nos vamos ter que buscar a vida como poidamos. Isto vai a ser el sálvese quien pueda. Pero creo que a tecnología vai facilitar que vivas solo cando seas vello, non che vai dar compañía. Sí penso que os fillos teñen unha responsabilidade, a xente nova ten unha responsabilidade, pero creo que nós mesmos somos os responsables da nosa felicidade. Vou ser sincero, a miña vellez ideal creo que sería con dous colegas. De verdad, penso que estamos cambiando tamén o formo de núcleo familiar e tal, e creo que non sería extraño que acabaras vivindo cun amigo e acabaras envellecendo cun amigo e que eso non se vira raro, como ahora non hai tanto matrimonio, non hai tanta unidade familiar. E creo que sí que vai ir por aí. A miña vellez creo que vai ir por aí. Xa empeza a haber como comunas de xente maior ou xente que xúntase con amigos pois para cuidarse uns e outros. Entón creo que hai unha tendencia que cambie. Puede ser perfectamente una solución de no dependencia, pero de sí concurrencia, ¿no? Pero sí estou de acordo en que efectivamente é unha deberíamos facer un exercicio de responsabilizarnos das nosas vidas. Sí. E da nosa vellez como parte da nosa vida. Creo que nos vai a quedar eso, buscarnos moito a vida e tentar depender seguramente canto menos do entorno, mellor. A lo mejor nos queda mucho de soledad, no lo sé. No lo sé ni lo quiero pensar. Sí que creo que vai haber esa tendencia a un mundo máis polarizado, máis extremo, digamos, con máis tendencia á soidade, pero non necesariamente máis infeliz, porque ao final, por o sentido de supervivencia que temos os seres humanos, que somos seres sociais, para seguir adiante relacionándonos entre nós e construir, aínda que metamos a pata, aínda que tropecemos e volver levantarnos, eso seguirá estando aí, porque está dentro de nós, está demostrado históricamente, vamos a dicir, que seguiremos adiante. Chámame un pouco a atención pois estar participando nesta curta, bueno, e en general no que eu nos Nos proxectos nos que eu traballo, que hai xente moi nova, pero traballando con moitas ganas, moi serios, moi profesionais. E iso é moi bonito de ver, eso é fantástico, porque non temos unha industria, pero sí hai ganas de que as cousas funcionen ben e que se fagan en condicións. Que mucha gente, muchas actrices se están quejando un montón de que al llegar a cierta edad no te llaman más. Actores mayores aún ves algunos, pero actrices no ves tantas. Neste mundo do cine, os homes sempre teñen máis representación que as mulleres, e sobre todo unha muller maior, pero iso vai cambiar. É habitual que exista unha matriarca na familia, é habitual que a muller viva máis anos que o home, que é algo moi real que está moi pouco reflexado, que ten moi pouco reflexo no audiovisual. Entón, ole. As mulleres existimos, e temos que empezar a existir. Estamos aquí, as personaxes da idade del que fai, da idade que fai, da muller que fai Luisa, pois existen tamén. Na productora Mercocinema queremos tratar proxectos de cine social. La motivación del audiovisual para nosotros es obviamente cine social. Yo me planteo el audiovisual como algo reivindicativo. O sea, yo no sé escribir, no sé pintar, no sé... Y culturalmente como medio de expresión me gusta hablar de estas cosas. Me gusta hablar de las cosas, de esas cosas que de verdad importa pero no se hablan. De esas cosas que están como ocultitas casi siempre, porque no son comerciales, son muy, o muy poquito comerciales, pero que son de toque. Yo creo, a mí me gusta el cine que cuando voy al cine me da un toque, me hace pensar. Toda reflexión social no está de más. Y cada vez está más demostrado que a veces la gente se cansa. Es que siempre el cine español era muy social, porque hubo un momento donde se hablaba mucho, ¿no? Se era todo muy social. Se intentaron buscar buenos géneros. Yo creo que tiene que haber un equilibrio de todo, pero creo que es muy importante seguir contando y seguir llegando a la gente y utilizando esta herramienta pa hacer el mundo un poquito mejor. Isto que está ocorrendo é parte da vida, e como tal, pois, está ben que sexa reflexado no cinema, nunha curta, no que sexa. O cine está para iso, para falar da realidade, non? E ver o que pasa. A min como actriz paréceme básico ter algo que comunicar, ter algo que contar. Entón, paréceme super ben que se faga un tipo de cine social, un tipo de traballo social, porque creo que é necesario, que forma parte da nosa profesión comunicar. Yo creo que es algo muy necesario visualizar esto, o sea, al final es algo que tenemos todos latente, pero que como que se deja de lado, en plan, no me apetece verlo, pero está ahí. Entonces yo creo que es algo que potencia más que la gente vea y de verdad le choque y se preocupe, ¿no? Porque si es algo que, si has querido hacer una historia sobre ello, es que es algo que realmente importa. Entonces yo creo que en ese aspecto es una productora que tiene mucho mérito, porque también son proyectos más difíciles de vender. Eu penso que a orixinalidade non é importante, que está sobrevalorada de feito. Que é importante facer algo con sentido, con sensibilidade, xusto, que responda un porqué e que iso sexas capaz de transmitilo ao equipo co que traballas e logo ao público que vai ver esa obra. Cortamos? Cortamos. Javi. Bien. Robert. Yago. Bien. Robert. Está ben, por Pues muchas gracias, hemos terminado, chicos.